traer esta pregunta á Comisión porque creemos que un exemplo claro de o uso inadecuado de fondos públicos e que co tempo se demostra que non dan resultados máis aló da propia financiación ou enriquecemento das empresas que realizan algunha infraestructura. Estamos a falar do ramal ferroviario que dá acceso ao porto de Ferrazo en Vilagarcía, un ramal ferroviario que xa ten costado ou se teñen investido en 5,9 millóns de euros e nos que se acaba de anunciar o investimento para o seu remate de outros 2,4 millóns de euros. Por lo tanto, unha cantidade moi importante para un ramal ferroviario que se inicia no 2011 e que a día de hoxe todavía está sin utilizar, non se utilizou nunca, que está rematada a súa primeira fase dende marzo do ano pasado e que xa dende marzo do ano pasado, a pesar de non terse utilizado ninguna sola ocasión, xa tivo que ser acometidas 3 reparacións de importancia nese ramal ferroviario. Por lo tanto, o primeiro é preguntarlle ao Goberno que lle parece que se malgaste carto público nunha infraestructura que non se utiliza e que, ademais, algúns creemos que non se vai a utilizar. Pero non só iso. Cal é a posición do Goberno sobre unha infraestructura que dende o noso grupo tildamos de ilegal. Ilegal por unha cuestión fundamental, que é que incumple a normativa de Ferrocarrís do Estado do 78 que plantexa que non pode existir ningún novo ramal ferroviario con pasos a nivel. Esta infraestructura é un paso a nivel continuo dende a rotonda do ramal ata o muelle de Ferrazo, porque debemos de coñecer que esta infraestructura convive coas zonas de Vilagarcía que maior uso peonil teñen. Esta infraestructura, este ramal ferroviario, cruza o paseo marítimo, cruza o carril bici, está a apenas 50 metros dos parques infantís máis utilizados do Concello, do auditorio, da Praza da Segunda República e da esplanada lúdica TIR, onde hai un complexo lúdico importante moi utilizado e que, por lo tanto, segmenta o noso Concello. O segmenta de tal forma que supón unha futura barreira e, ademais, un risco para os usuarios desa contorna. Cabe destacar que son centenares os nenos que van a convivir con esa infraestructura. Infraestructura que a día de hoxe todavía non se ten utilizado ningunha soa vez. Todo isto enmarcado nun proceso de utilización de fondos públicos no Porto de Vilagarcía que demostra que dende o 2011 no Concello de Vilagarcía se teñen investido casi 30 millóns de euros. 30 millóns de euros de inversión pública dende o 2011 para que o Porto de Vilagarcía este facturando apenas 4,6 millóns de euros cada ano. Por tanto, hai un claro desfase entre a inversión pública nese porto e a rentabilidade en términos económicos, sociais e, sobre todo, de emprego, porque temos que recordar que un porto que ten perdido emprego en número de centenares pola utilización de, por exemplo, as descargas que xeraban máis emprego, como pode ser as de Túnidos, en outros portos da ría de Arousa. Por tanto, a nosa pregunta é que posición ten o Goberno sobre unha infraestructura que costou moitísimo diñeiro, que está sendo pouco utilizada e que semella unha especie de obra faraónica inútil simplemente para dar beneficio privado ás empresas que acometen a obra. En segundo lugar, si existe algún estudio por parte da Xunta de Galicia da legalidade da infraestructura no sentido en que esa infraestructura, insisto, se ten convertido pola definición propia da Lei de Ferrocarrís do Estado e esa definición de 87 nun paso a nivel continuo de máis de 2,5 kilómetros que convive pois non só co tráfico rodado, sino co elemento de maior tráfico peonil do conxunto do pobo de Vilagarcía. Por tanto, nesta cantidade na que estamos a falar, nesta inversión, temos, primeiro, unha situación de risco, unha situación de fragmentación do pobo de Vilagarcía e outra de unha infraestructura terminada fai un ano, unha infraestructura con un coste moi importante que non é todavía utilizada e que non vai a ser utilizada no futuro. E tamén queremos saber que responsabilidades hai sobre aqueles que realizaron a infraestructura e a día de hoxe, sin ser todavía utilizada polos trens de mercancías, tivo que recibir 3 melloras porque ten unha degradación moi importante, sobre todo nos puntos de coincidencia con rotondas como pode ser o acceso ao muelle comercial ou como pode ser o entorno onde está o depósito de augas do porto de Ferrazo. E outra consideración que é moi importante e que nos fan chegar os usuarios desas vías. Como dixen ao principio,
esa vía férrea transita paralela ao carril bici que une, en teoría, pois o muelle de Ferrazo prácticamente co paseo marítimo. En algúns lugares se ten que cruzar esa vía férrea para utilizar ese carril bici e esa infraestructura supón un risco e xa temos varias denuncias de ciclistas que tiveron que ser intervidos cirúrgicamente polas caídas provocadas por esta infraestructura que dificulta pois a utilización da bicicleta na súa contorna e que incluso ciclistas avezados xa se teñen caído nesa infraestructura e ciclistas incluso que en algún caso teñen gañado, por exemplo, a Volta a Portugal se caeron nesa infraestructura porque é imposible manter a verticalidade tal como está diseñada esa infraestructura. Por tanto, as preguntas son claras e evidentes. Queremos saber cal é a posición do Goberno da Xunta de Galicia. Vostede mesmo forma parte do Consello de Administración. Hai unha curiosidade importante. Cando se aproba esta infraestructura no Consello de Administración do Porto, un dos organizacións que forman parte de AGE, en este caso Esquerda Unida, tiña un membro no Consello de Administración do Porto. É ese membro o único do Consello de Administración que se opón a esta infraestructura e inmediatamente despois deso se fai un acordo político entre o bipartidismo para expulsar a este membro de Esquerda Unida do Consello de Administración e colocar o que logo foi tránsfuga o señor Rivera dun grupo independente de Vila García que non só lle regalaron o posto no Consello de Administración naquele momento, sino que a posteriori o Partido Popular o une as súas candidaturas e o fai senador en Madrid. Por lo tanto, estamos ante unha cuestión absolutamente oscura, a unha situación onde queda pouco clara a utilidade desta infraestructura e dende logo onde existe un risco e nós creemos que ademais existe unha posibilidade de destrozar a fachada marítima de Vila García e de illar todavía máis o centro urbano de Vila García do mar, unha cidade que perdeu o seu contacto co mar pola utilización absolutamente irracional da súa fachada marítima e que en realidade agora en Vila García para poder ver o mar ou te acercas a Vilaxoán ou te acercas a Carril ou directamente non hai contacto co mar. Por lo tanto, as preguntas son claras e esperamos saber cal é a posición do Goberno galego a este respecto. Moitísimas gracias.